Bodegas Martín Codax reservará unha superficie de preto de 5.000 metros cadrados da súa finca de Perredondo no concello de Meis para acoller a primeira planta de agrocompostaxe da comarca do Salnés. Para poñer isto da economía circular, poñer en valor todo isto, donde, por unha parte, gestionamos os nosos subprodutos e, por outra parte, pois, devolvemos ao suelo pois, o que lle sacamos, esta materia orgánica que estábamos importando de outros orixes, pois o obxectivo é xa ser autosuficientes nun porcentaje, porque tampouco vai supoñer máis do 30-40% das necesidades que temos de materia orgánica actualmente, non? O obxectivo é poñer en valor subproductos de actividade vitivinícola como o raspón e o bagazo, que até de agora eran considerados como residuos. Tras o seu paso pola futura planta de Perredondo, o compost resultante, ao redor de 3.300 toneladas ao ano, volverá ao solo dos viñedos. Cambia moito de queimar, que é o que se viña facendo, tanto os biorresiduos como os restos de poda, a poder integrarlos neste proceso productivo, compostalos e facer algo alto valor, e deixamos pois de captar ou de importar pois materia orgánica pois de outros orixes que eran necesarias pois para o proceso de elaborar de abonado dos nosos viñedos, non? Actualmente Martín Codax está na fase de conseguir as licenzas pertinentes, pero o obxectivo é que a planta poida estar operativa no 2026. Ter unha nave onde vai a facer unha zona de acopio desta materia orgánica entrante, por outra parte, outra zona cuberta onde se fai o proceso de compostaxe, onde pois estes produtos que non nos entran pois dun xeito cíclico se compostan, e por outra parte a zona de maduración onde vamos a copiar este compost hasta o momento da súa aplicación, non? O proxecto da adega contempla tamén que esta planta sexa quen de asumir os biorresiduos dos concellos da contorna. Por unha parte, a maneira de aprovisionarnos é cos produtos que gestionamos na adega, e por outra parte, pois o contenedor marrón, os biorresiduos que se van a xerar nos concellos da contorna, pois os absorberíamos, os mezclaríamos con estes componentes para, pois, por unha parte valorizalos e por outra parte xa cerrar o círculo e aportalos no medio do compost aos nosos viñedos ou á agricultura da zona que o necesite, pero en principio é para nós. Esta planta de agrocompostaxe de Bodegas Martín Codax conta co apoio da Deputación de Pontevedra no marco do seu programa de impulso á xestión sustentable de residuos. A Administración Provincial subvenciona outra instalación semellante en Tomiño, da adega Viñas e Terras do Pazo.